O Entroido de Meis xa está marcado en vermello no calendario. Na vila hai moitas ganas de troula logo de que a edición do ano pasado tivera que cancelarse por mor do tempo. Este ano as actividades vanse condensar no sábado 1 de marzo. Ás 5 da tarde habrá unha concentración nos arredores do pabillón municipal de deportes e comenzará o desfile ata aquí, ata a Praza de España. Como todos os anos vai a ser un desfile que ven pola Rúa do Centro, pola Avenida de Cambados e a Rampa da Feira, e acabará nunha festa na propia Praza de España, onde tendremos animación a cargo do DJ que ven habitualmente, que é Máster Discoteca Móvil. No Concello fan un chamamento á participación da veciñanza nesta xornada, inscribíndose para o desfile nas categorías individuais, por parellas ou en grupo. Un xurado será o encargado de determinar cales son as mellores propostas nas diferentes modalidades. O xurado, que vai a estar composto representantes de concellos da contorna, como vai ben sendo habitual, se valora o disfraz, pero tamén o desfiles. O xurado vai a estar durante o desfile polo medio da xente para valorar a forma de desfilar, porque veñen comparsas e veñen grupos que teñen as súas coreografías. Unha cita que, como non podía ser doutro xeito, ven ateigada de premios. De 300 euros, 200, 150 para os grupos de adultos, as parellas de adultos 120, 100 e 80, falo de primeiro, segundo e terceiro, individual adulto 80, 60 e 40, grupos infantil 200, 150 e 100, parellas infantil 80, 60, 40. O que hai que sumar nas categorías infantís vale agasallo de diferentes importes para mercar nunha libraría.